Vamos a recomenzar, aunque todavía hay un cierto número de gente que está terminando de tomar el café. Vamos a retomar la jornada con la intervención de Xosé Enrique Vázquez Vicente acerca del modelo productivo en el área de Vigo y propuestas de cambio sobre ese modelo productivo. Sin más, le cedo la palabra y el estrado a Xosé Enrique. Muchas gracias. ¿Perdón? Sí. Bueno, moitísimas gracias a todos por estar aquí y desde logo gracias á Fundación por esta nova invitación. Como sempre, me gustaría que nestes minutos se quedaran con 4 ideas, 5 ideas. O noso cerebro non dá para moito máis, o sea que veño con unha exposición sinxela. Unha exposición sinxela que transcurrirá en estes 4 puntos, uns máis breves que outros. Me gustaría explicarles como entendemos, dende hai 10 anos, dende que íbamos traballando nesto, o cambio de modelo productivo, e por qué. Necesito explicar isto para que logo entendan, cando les fale de propostas, a que veñen esas propostas. Me gustaría tamén nunha única transparencia, igual que a anterior, falarlle do rol das cidades, en por que afecta a Vigo este problema, en terceiro lugar. E en cuarto lugar, como lle comentaba antes a unha amiga, me gustaría organizar as propostas en distintos ámbitos porque normalmente identificamos o cambio de modelo productivo con un cambio sectorial, un cambio tecnolóxico, e me gustaría enfatizar por que non é así. En este sentido, me gustaría darles unha visión heterodoxa do cambio de modelo productivo, que de alguna forma intentará abordar por que é tan difícil, por que se demora tanto ao longo do tempo. E, desde logo, nas propostas que mencionarei, pois, bueno, están por escrito en distintas publicacións. Digamos que o que traio hoxe son propostas en cada lugar que o que intentan é trasladar non tanto o impacto que poden ter como a tremenda dificultade de levar adiante ese cambio de modelo productivo. De acordo? Entón, en primeiro lugar, o que me gustaría é decirlles de onde saco o que lles vou a contar. Hai máis de 10 anos, no Foro de Innovación do Club Financiero, onde nos reunimos entre hai moitos amigos de centros tecnolóxicos, a empresas industriais, do naval, do automóvil, en fin, ten un montón de sectores. Pois, decidimos emprender un primeiro proxecto que dou lugar a este primeiro libro que ven aquí, do ano 2003, que ten un enfoque moi económico e político, un análise de Vigo, da área de Vigo, desde un punto de vista moi multidisciplinar. Aquí había politólogos, xeógrafos, urbanistas, economistas, enxeñeiros, tratando temas sectoriais, pero tratando tamén o urbanismo de Vigo, a súa historia recente para entender as complexidades desta cidade. E, isto foi feito co Instituto de Desarrollo Caixa Nova, por certo. E recentemente, 10 anos máis tarde, emprendemos un novo proxecto entre a Universidade e Zona Franca, xa moito máis centrado no ámbito da innovación, no ámbito no que, coa axuda tamén de colegas do Foro de Innovación, pois moito máis centrado en propostas tecnolóxicas de innovación económica, tecnolóxicas e tamén de innovación social, as tres, incluindo no social pois temas que teñen que ver co urbanismo, pero tamén con distintas formas de marxinación social, coa atracción dunha clase creativa á cidade, en fin, con distintos temas que asociados a un cambio de modelo productivo. Ben, isto, como digo, leva no centro do debate político, eu non sei, digo aquí 10 anos, por decir algo, porque ao menos é o que eu lembro. Digo na cidade, non digo a nivel español, que tamén, Por que un eixo central? Algúns amigos que tiveron que marchar do sector da alimentación e do sector do automóvil o teñen claro dende hai, eu diría que 10 anos, como mínimo. No sector da alimentación, por exemplo,
xa hai moitos anos que se atopan con competencia que antes non coñecían. O sea, realmente competencia nova para eles, nin siquiera coñecían quen eran. Non? Estou pensando nunha empresa lituana, por exemplo, non? Que fai produtos transformados derivados do mar, non? Tamén rebozados, produtos derivados do surimi. Bueno, se unha empresa que é capaz de colocar no mercado español, por exemplo, pois produtos de moi baixo custo, non? Que é o que estamos afeitos normalmente, non? A competencia de baixo custo, pero tamén nas mesmas liñas de producción, e isto é xa o nova máis, non? Produtos de moi elevada calidade, non? Isto parece sinxelo, producir algo moi barato e nas mesmas liñas producir algo de moita calidade. En realidade é moi complicado, non? É tremendamente complicado. E claro, son estas nosas empresas, non? Que teñen custos laborais, digamos, no sector da alimentación, as que eu coñezo, 18, 20 euros hora, as que, bueno, están sufrindo pois unhas perdas de rendibilidade tremendas que fan que perdan incluso a cuota de mercado. Isto afecta obviamente ao emprego, afecta a volatilidade do emprego e aos salarios. Non? Afecta a volatilidade do emprego porque o nivel de incerteza é moito maior. De aí que cada vez se recurra máis a contratos eventuais. Non? É un problema non só, pero desde logo moi relacionado coa incerteza. No ámbito do sector automóvil sucede algo moi parecido. Non? En contraste co que sucedería alcalde, eu non coñezo a ninguén que teña os próximos 20 anos planificados. Non? De a longo prazo todo o mundo sabemos que estaremos mortos, é o único que sabemos. Non? Quizáis en Vigo, no sector do automóvil en particular, si somos capaces de programar os próximos 2 anos, un ano, 2 anos, no caso de PSA, pois a vida serie dos novos vehículos, non? Os próximos 5 anos, pois xa nos poderíamos dar con canto nos dentes, non? Porque, ademais da competencia intracorporativa de PSA, das plantas de PSA, todos vostedes saben que as nosas plantas, a nosa planta de ensamblaxe en Balaídos, non compite con Ford de Almusafes, non compite con Renault de Valladolid, compite coas plantas de PSA do propio grupo. Non? E esta é a gran dificultade que temos. Non? Pero xa non coas plantas do propio grupo. Tamén perfectamente se poden facer na Opel, pois en Zaragoza, ou en outros moitas plantas. Non? O nivel de competencia intracorporativa é moi superior ao que viñamos sufrindo xa non hai 10 anos, non? Sino hai 5, por exemplo. De aí, por exemplo, que, bueno, pues, cando estou falando solo a nivel directivo, pero cando un se reúne con moitos amigos, non? Pais de nenos que xogan ao fútbol cos meus nenos e se queixan de que os contratos que se realizan pois xa non son como antes, non? Agora xa son moito máis asustados e non se pagan as horas de fin de semana como se pagaban especial, non? Sino que agora se pagan igual que durante a semana. Bueno, este é o reflexo do que está sucedendo, non? O reflexo dunha situación competitiva moi complicada, que intentarei demostrar con unha única gráfica. Vale? Estas son as razóns estructurais, non? Competencia internacional, volatilidade do emprego, pero tamén, aínda que aquí de momento falamos menos, un modelo de producción que ten un custo enerxético medioambiental bastante alto, non? Acaba de marcharse outro amigo de aquí, pois que do sector da alimentación precisamente, pois que tivo que reducir o consumo de agua un montón como o reflexo, non? De unha normativa, regulación, que non fai máis que reflectir a preocupación dos cidadáns e da propia administración por ese consumo de agua que cada vez é máis escaso. Pero non só ca auga, cos recursos en xeral e desde logo tamén coa enerxía, ainda que non sei, quizá ainda que o custo enerxético é cada vez maior, bueno, en xeral no sector do automóvil pode que non sexa un custo fundamental, non? Na medida en que poda supoñer 25 a 30 euros en cada coche, pero si supón un problema o abastecemento e cada vez teremos máis problemas de abastecemento, non? De continuar as cousas como estamos. E logo, se acaso, podemos entrar no porqué, non? Logo hai razóns conxunturais que teñen que ver con temas que todos vostedes coñecen, non? Temas como o desproporcionado peso da actividade inmobiliaria, pouco que decir aquí, non? Todo o mundo coñece, e o excesivo endebedamento, non? Esas son razóns conxunturais relativamente recentes, pero que se unen a esos outros factores estructurais, non? Que son os que, de alguma maneira, introducen o debate do cambio de modelo productivo dende hai moito tempo, isto non é de hai 5 anos, non?
no debate, como eixo central, digo, non? No debate político. Por que os últimos 10 anos? Non? A veces, falando destas cousas, corremos o risco de decepcionarnos, non? Corremos o risco de decir aquelo de pero caramba, outra vez co cambio de modelo productivo, non? Pero cantas veces vamos a estar con isto? Ben, a cuestión é que bueno, me gustaría que ninguén caera na inacción ou na decepción, non? Porque o cambio de modelo productivo é difícil e leva tempo. Por qué? Normalmente, cando falamos de cambio de modelo productivo, cando se fan os estudios, por exemplo, sobre cambio de modelo productivo, a maior parte dos que eu coñezo mesmo, ou menos, se centran no cambio de peso das actividades, non? Pois temos sectores moi maduros e temos que cambiar a sectores tecnolóxicamente máis intensivos. Bueno, iso é moi importante, non? E ocupará seguramente unha parte importante do plan estratégico das cidades e algún día se fai, non? Pero iso, unha das partes do cambio do modelo productivo, vale? Aí, por exemplo, se centra moito o traballo que realizamos con Zona Franca, non? Novas actividades para a diversificación tecnolóxica, aínda que con matices, como vos explicarei despois. Pero hai algo máis, non? Hai outras dúas patas que son esenciais para levar adiante ese cambio de modelo. Unha é o cambio institucional, as regras de xogo. Eu coñezo ao menos 15 experiencias que teñen no nome Silicon algo, emulando Silicon Valley, non? Todas fracasadas ou derivadas hacia simples polígonos industriais. Por qué? E con moito diñeiro metido en contratar capital humano moi bon. En Estados Unidos, en Inglaterra, en España tamén, en Andalucía hai un caso bastante coñecido. É dicir, non é un problema de ingredientes, non é un problema só de ingredientes, é un problema sobre todo de receta, de cambio institucional, de cambio das regras de xogo. Quero referirme a isto para que entendan de que falo máis adiante. Entón, falaremos de cambio institucional, entendendo como por isto ese cambio de regras. Falaremos tamén do modelo de uso de factores productivos, que é o segundo componente, non? do modelo productivo. Un pode producir con un mercado de traballo máis ou menos intensivo en feminización, en inmigración, máis ou menos intensivo en enerxía, máis ou menos intensivo en auga. Todos esos son modelos específicos que condicionan o modelo productivo, máis ou menos intensivo en tecnoloxía, por suposto, ¿vale? E máis ou menos intensivo, e esta é a clave para min aquí hoxe, en coñecemento, ¿vale? Escoitaronme falar nos próximos minutos bastante de coñecemento, e para qué, e como. Entón, se levamos falando tanto tempo de cambio de modelo productivo é porque é algo que contén tres elementos, non só un deles, o máis frecuente, o último, non? Sino tres elementos moi difíciles de cambiar. Vou a poner así de sinxelo para que todos entendamos de que estou falando. Se eu fora o seu representante político e me pediran un cambio de modelo productivo, teño unha vía fácil, que é facer un presuposto anual de que vou a meter en tal sector e tal sector. E eu lles diría, pois mira, fixadevos canto meto nestas novas actividades. Agora ben, sei que tería pouco éxito. Sei que tería pouco éxito porque o fundamental non é introducir só partidas orzamentarias para apoiar un cambio de diversificación tecnolóxica deste estilo, sino que sei que o que tería tamén que facer sería, por exemplo, falar de en que ámbito, en que é Vigo. Vigo pode comprenderse desde os límites do concello ou non, en primeiro lugar, por exemplo. Segundo lugar, que pasa con todas as normativas que temos? Favorecen a iniciativa ou coartan incluso ao máis disciplinado, esforzado? E que pasa coas reglas informais? Que pasa cos nosos nenos, cos nosos adolescentes? Teñen os valores necesarios para emprender un camiño coherente con mérito e a capacidade ou non? É dicir, son regras de xogo que acompañan a, como digo, outras medidas máis fáciles de implementar. Por que máis fáciles? Porque esas outras só son cuestión de diñeiro. Estas outras son cuestión de tocar intereses de partes importantes da sociedade. Por iso son tan difíciles de implementar, pero son as máis necesarias, non? Entón, por que demora tanto? Por que se demoran tanto os cambios de modelo productivo? Primeiro, porque non é o único elemento que hai que tocar, son tres, son varios. Segundo, porque precisamente hai que decidir en cada momento en cal deles vas a pisar máis o acelerador. E non é doado, eu teria claro neste momento, non? O cambio institucional para min sería o máis importante. Pero hai que decidir en cada momento en cal deles vas a pisar o acelerador. E en terceiro lugar,
precisamente porque é complexo, precisamente porque tes que alcanzar, tes que tocar distintos elementos, este cambio require de grandes acordos sociais. Se non hai grandes acordos sociais, é moi difícil tirar para diante, non? Máis que con pequenos pasiños, pero moi lentos, non? E a veces infructuosos. Ben, entón este é o cambio de modelo productivo que a mí me gustaría trasladarles. Non é unha única cousa, non é isto de diversificar tecnolóxicamente, non é moito máis que iso. É cambio de regras, é pensar en como usamos os factores productivos, especificamente coñecemento. E en terceiro lugar, significa, evidentemente, pensar en mellorar os estándares sectoriais, desde logo, mellorar a productividade e entrar en novas actividades. Explicarei onde, vale? Cal é o rol das cidades? Fíxense aquí, antes de entrar en Vigo. Cal é o rol das cidades? Bueno, máis da metade da poboación, como saben, vive en cidades, máis do 60% do Produto Interior Bruto Mundial se realiza en cidades. Hai cidades como Nova York que teñen un Produto Interior Bruto superior ao de Rusia ou Brasil, ¿no? Evidentemente, aí funciona o New York Stock Exchange. É dicir, teñen un papel na economía global absolutamente esencial. A competencia empeza polas cidades, xa agora, ¿no? Bueno, xa hai anos desto. Protagonizan esa competencia global. En contraste co que susería Luz, ¿no? Esa clasificación das cidades como faría Roland Berger, eu proponelles unha clasificación máis sinxela e, por tanto, menos fina, vale? Esa clasificación sinxela que lles propoño podría agruparse desta maneira. Cidades cumio, cidades outeiro, ¿no? Uns outeiros máis pequeniños, ¿no? E cidades val. Cales son as cidades cumio? Son as cidades que son capaces de atraer todo o talento mundial, Cidades que xeneran novos produtos, cidades que xeneran novos sectores. De que cidades falo? Falo de San Francisco, onde está Silicon Valley, arredor de universidades, de moitas universidades, pero entre elas nada máis e nada menos que Berkeley e Stanford. Falo, por exemplo, de Boston, da Ruta 128, tamén arredor de universidades como nada máis e nada menos como Harvard e o MIT. Esas son as cidades cumio. Xeneran os novos sectores, boa parte dos novos sectores, xeneran os novos produtos. E dá igual, cantas veces escoitarían vostedes o 2% da poboación china, o 2% máis intelixente da poboación china son máis xente que o conxunto dos españois, por exemplo, nestas típicas transparencias de Did you know, ou algo polo estilo. Sí, efectivamente, India, China, só un 2% de todos eles, os máis listos, pues mi madre, son un montón de millóns de personas, pero saben que acaban todos traballando ali, en San Francisco, en Boston, en Hamburgo, en Helsinki. Teñen unha capacidade de atracción de talento coa que nós non competimos, nin de lonxe. Hai que ter en conta que Vigo e a súa área metropolitana, me escoitarán falar moi pouquiño de Vigo, non entendo Vigo dende os límites do concello, non forma parte nin das 500 cidades máis grandes do mundo. Somos moi pequenos. Levamos Vigo nas venas, pero temos que ser conscientes do que somos no mundo. Non somos nada. Non formamos parte nin das 500 cidades máis grandes do mundo. Vale? Entón, ocupamos un posto que eu denominaría como cidades outeiro. Cidades colinas, se queren. Que son este tipo de cidades? Son cidades que producen o que despiden de esa economía internacional e son capaces a veces de producir incluso unha parte de produtos hard que despiden as cidades cumio. En entornos de globalización e de gran competencia, estas cidades outeiro sufren unhas presións enormes. Algunhas, moi pouquiñas, consiguen evolucionar hacia cidades cumio. As máis derivan hacia cidades val. Por qué? Porque basan a súa competencia exclusivamente en custos salariais. E que son as cidades val? Son cidades con unha escasísima conectividade internacional que, en todo caso, a pouca que teñen se pode basar en producir servicios ou produtos commodity mentras dura. Estes son os tres tipos de cidades que eu creo que poderíamos identificar no mundo desde un punto de vista de modelización simplista e, por tanto, creo que podemos situar a Vigo en ese ámbito de cidade outeiro.
pero vexan este gráfico, vale? Porque, bueno, sempre sinto ser o portador de malas noticias, pero para min hai unha máxima que reza algo así como, bueno, pesimismo da razón, optimismo da vontade, non? Temos que asentar os nosos diagnósticos sobre diagnósticos realistas, non? Para poder emprender un camiño novo dende as fortalezas previas, non? O que teñen aí, e nesto coincido con comentarios que se fixeron anteriormente, é unha comparación do valor engadido de Vigo con outras cidades que deben ser a referencia para nós. As nosas referencias non poden estar aquí, non están en Galicia, nin siquiera están no norte de Portugal, non? Debemos intentar compararnos con cidades que están loitando por ser cidades cumia. Eses son os nosos referentes. Os nosos referentes non están aquí, insisto, non? Aínda que, por suposto, sempre podemos aprender un montón de cousas en todos sitios, non? Pero esos non son os nosos referentes. O que poden ver na gráfica é que o valor engadido das nosas empresas era xa menor que o que se podía producir, independentemente das cifras concretas, non? Que se podía producir en Madrid e sobre todo Barcelona incluso antes da crise, antes do 2007. A partir da crise, como poden ver, sufrimos incluso moitísimo máis que eles. É dicir, non hai un proceso de converxencia. O valor engadido non hai. O valor engadido das nosas empresas, por exemplo, por simplificar as cousas e poñelo en Roma en Paladino, é o que é capaz de pagar maiores salarios, maiores bases de cotización, por tanto, maiores pensións, é o que paga a nosa sanidade, é o que paga a nosa educación. E, por tanto, temos un reto importante, non? O reto de, como cidade outeiro, camiñar hacia unha cidade cumia ou ben caer nunha cidade val, unha cidade con pouca conectividade internacional e producindo commodities que te poden sacar en calquer momento, non? En cuarto lugar, e aquí dedicaremos un pouco máis de atención, me gustaría entón introducirnos en como concretamos ese cambio de modelo, vale? A partir dunha síntese de elementos que temos en ambas publicacións, vale? Nas publicacións de 2003, co Instituto de Desarrollo Caixa Nova, e na publicación do 2013 con Zona Franca. Non, insisto en que non son propostas, escollín dúas propostas en cada ámbito, sobre todo por dar unha idea da complexidade do cambio de modelo productivo, non tanto polo impacto que puderan ter en sí mesmo, sino por percibir a tremenda complexidade dese cambio. Entón, en primeiro lugar, e referíndome ao cambio institucional, mira que non podíamos falar de un montón de cousas aquí, teño, basicamente, dúas consideracións que facer. Unha se refire a algo que me gustaría titular unha perspectiva inclusiva da área metropolitana, vale? Verán, unha parte moi importante dos vigueses, así o beso eu ao menos, cree na posibilidade de comprender, de ordenar e de proxectar a nosa cidade dende os propios límites do concello. Eu creo que temos moito máis claro a existencia dunha gran aglomeración industrial, dunha gran importancia económica e, desde logo, nun entorno natural incomparable, non? Temos moito máis claro eso que a existencia dunhas relacións interurbanas que comparten unha parte moi importante da vida en común, non? A vivenda, os traslados da vivenda, laborais, mercancías, alrededor, non? E todo isto sucede mentras, dende hai moitos anos, politólogos, economistas, arquitectos, sociólogos, veñen traballando con conceptos como urbanización difusa, aglomeración urbana, espacios rururbanos, non? Para que? Para intentar abordar as novas formas de crecemento urbano no mundo, non? E especificamente as interaccións de persoas que comparten ese modo de vida en común, que comparten, ao fin e ao cabo, esa inserción sociolaboral, non? De personas que, por exemplo, aquí viven en hábitats moi dispersos, non? Como decía antes, isto debería levarnos a preguntarnos, para unha pregunta importante, ¿no? Antes de empezar, que somos exactamente, ¿no? Que é Vigo? ¿No? Unha simple aglomeración industrial, ¿no? Dunha gran importancia económica, insisto, que trata de conectar o máis eficientemente posible
a actividade económica, non? As súas necesidades, ou ben unha cidade difusa, cunha deslocalización constante e diaria de cidadáns en termos laborais e de vivenda, insisto. Non? Eu creo que somos o segundo, non? Pero creo tamén que vivimos reféns desa concepción de Vigo como unha aglomeración industrial, porque todas as numerosas dinámicas económicas e sociais que Vigo é capaz de generar se atopan con dous grandes muros. E así é, desde logo, desde que eu teño uso de razón. Por unha banda, unha organización territorial pensada, diseñada, seguramente de maneira racional no seu momento, para a España de hai casi 200 anos. E, en segundo lugar, por unha dispersión poboacional e un minifundismo institucional que condiciona a senda administrativa todos os días, ¿no? E, por tanto, tamén a viabilidade política de moitas iniciativas. En fin, eu creo que precisamos, como reto, ¿no?, rachar coa perspectiva dunha cidade nuclear que dá folgo a esas concepcións urbanísticas clásicas típicas do século XIX para afrontar as exigencias dun novo modelo que impón un proceso de, eu creo que impón un proceso de desestructuración á cidadanía, xusto no momento en que xa por fin unha boa parte desa cidadanía, a maior parte, ten ese sentimento vigués, ¿no? É dicir, xusto no momento en que hai máis vigueses nacidos en Vigo e non procedentes da inmigración, emigrados retornados, Lugo, Ourense, Santiago, xusto no momento en que temos ese caldo de cultivo que tanto desesábamos dende hai tanto tempo, non? Somos de Vigo. Pois esa globalización, esas necesidades das que estamos falando, das que acabamos de falar, están antes de terminar de ordenar, de asustar as tensións que o crecemento rápido de Vigo xenerou, están provocando un novo proceso de desestructuración que eu creo que o que está chamando é por unha nova internalización de moitos cidadáns que pode que teñan a Vigo como, ¿no?, referencia aí, pero que deberían formar parte da cidade. Creo que o que lles estou dicindo é que un vigués debería sentirse tan de Aldán como un tipo de Aldán debería sentirse tan de Rosalía de Castro, ¿no?, ou de Nigrán. E, por certo, e antes de continuar, creo que en Vigo isto é especialmente importante, moito máis que na Coruña, moito máis que en Ourense, moito máis que en Santiago, porque xenera unhas dinámicas económicas e sociais moito máis potentes que nelas que dende as súas parroquias rururbanas penetran no resto de concellos. E isto é algo que non sucede desta maneira noutras cidades. É dicir, aquí temos unha problemática especial, ¿no?, digamos, un reto especial. Non me gusta falar de problemas, ¿no?, retos. Ante isto temos dúas alternativas. Simplificando, ¿no?, alternativas pode haber 100.000, pero eu diría que temos dúas grandes alternativas, ¿no? Unha consiste na estrategia que eu creo que levan adiante a maior parte das cidades, non Vigo, a maior parte das cidades, ¿no?, basan as súas estrategias nun localismo efervescente para competir por fondos para infraestructuras, non?, a costa de outros concellos, de outras urbes, etc. ¿No? Bueno, isto é a negación da propia cidade difusa porque fragmenta o territorio e incluso maltrata as dinámicas económicas e sociais das que Vigo se nutre, das que Vigo se alimenta, ¿no? Porque esas dinámicas económicas e sociais non se producen só nos límites do concello, se producen boa parte delas ao redor dela, ¿no? E ademais, creo que temos unha responsabilidade, é dicir, esta visión, esta estrategia tan frecuente en todas as cidades, creo que colisiona coa nosa responsabilidade de liderar a conectividade de Galicia a nivel internacional. Temos unha responsabilidade. Temos que mirar por nós, pero temos unha responsabilidade con Galicia. Eu o beso así ao menos. E se non o lidera Vigo, é moi difícil que o lidere outra cidade. A segunda das alternativas é desenvolver eso que podemos chamar o Vigo real e o Vigo imaginario cara a idea dunha cidade difusa alén do concello, moito máis alá do concello, non? Isto quedarán, desde logo, espacios que non experimentarán variación ninguna. As diferencias entre a cultura urbana e a cultura rural persistirá, e é bo que persista. As diferencias entre o centro e a periferia, entre o urbano e o rural, todo eso persistirá. E creo que é bo que perviva, non? Agora ben,
Este novo modelo penetra nos municipios limítrofes a partir de áreas rururbáns do noso concello, non? Do que son os límites do concello. E neste sentido hai organismos como a propia área metropolitana que, a pesar de todas as dificultades, seguramente demostrarán, non, pouco a pouco, o beneficio das súas sinerxias. Pero eu non vería nestes organismos supramunicipais o destino final desos esforzos de integración. Tanto porque non teñen realmente estructuras tremendamente eficientes, como porque carecen de legitimidade democrática. Por iso, creo que debemos camiñar no medio prazo cara a unha única circunscripción electoral que atinxa a, desde logo, como mínimo, a Redondela, a Mos e a Nigrán. Ao mesmo tempo que se desenvolven paralelamente servicios e equipamentos, non, con conxuntos con Pontevedra, con Morrazo, con Baiona, con Porriño, non? Pero non me andaría con medias tintas, non? Porque, insisto, non formamos parte nin das 500 cidades máis grandes do mundo. Vale. O segundo dos elementos que me gustaría destacar, insisto, bueno, xa que somos unha sociedade que parece que levamos insectado en vena a construcción inmobiliaria, pois, bueno, xa postos, intentemos levar esa corrente sanguínea hacia outro tipo de construcción inmobiliaria. Desde logo fai falta moita construcción inmobiliaria, non? Pero a ver se somos capaces de facer algo que fixeron outras cidades. Boa parte da última publicación que fixemos con Zona Franca consiste en revisar que experiencias existen en cidades americanas, europeas, australianas, en distintos ámbitos da innovación económica e social para aprender algo delas. Foi tremendamente interesante revisar as experiencias de Pittsburgh, en Estados Unidos, de Bilbao, desde logo, ¿no? O gran coñecido, de Bremenhaven, en Alemania, porque son cidades dun tamaño moi similar a Vigo e con problemáticas inicialmente moi parecidas, ¿no? Quizáis porque US Steel, de aceiro, e altos hornos de Vizcaya se viron sometidos á presión dos países de baixo custo moito antes que nós, pois, bueno, eles empezaron antes con procesos de revitalización urbana, ¿no? Igual que os hostaleiros alemáns en Bremenhaven, ¿no? Incluso antes que nós. Pero, en todo caso, levaron adiante unha serie de iniciativas que o que procuraban era, básicamente, eu diría que tres cousas, non? Por un lado, equilibrar a preservación do medio natural e o desenvolvemento urbano e industrial, en primeiro lugar. Segundo, levar adiante iniciativas urbanísticas, construcción inmobiliaria, non? O que pasa que con contidos concretos, non? Para xenerar novas áreas de centralidade urbana, como as que dentro dun segundo les podo comentar en Vigo, non? E, en terceiro lugar, tamén para atraer unha nova clase creativa que estimule a innovación económica e social, vale? Por iso, seguindo, emulando a experiencia destas cidades, eu creo que convén recuperar temas que temos pendentes dende hai tanto tempo, ¿no? Temas pendentes como a recuperación dos espacios degradados da cidade, de espacios que están sin usar no centro da cidade. Son temas vellos na cidade, pero que aínda están aí desde hai moitos anos, non? Recuperar a ría para o cidadán, recuperar a vía verde do Lagares, da Xunqueira do Bao, de Samil para o cidadán, a intermodalidade, os intercambiadores. Son temas nos que non me vou a meter aquí porque forman parte do proceso de revitalización, pero levan no debate da cidade, en fin, unha vez máis, desde que eu teño uso da razón, non? Por iso quería traerlles dúas iniciativas, en fin, nestas publicacións hai moitas máis, non? Pero quería agruparlle dúas iniciativas que para min son especialmente queridas, non? Unha é a creación dun ágora de innovación social, temos discutido isto moito, non? Un ágora de innovación social. Si lembran, as ágoras na Grecia clásica eran os lugares onde se reunían, non sei como decirlo, os sectores máis creativos, non? Das cidades, das polis gregas, non? E por creativos me refiro a política, teatro, religión. Pois desto se trata, non? Nos inspiramos nunha experiencia de Berlín, en concreto situando en espacios concretos de Vigo,
para intentar, o nome pusemos nós, non? Eles chaman de outra maneira, para intentar xuntar nun único espacio a artistas, tecnólogos, científicos, persoas que traballan no terceiro sector con distintas formas de marxinación, ocio, etc. Non? Para, buscando unha multidisciplinaridade que pulara por esa innovación económica, pero sobre todo, no caso do agro de innovación, pola innovación social, vale? Pola innovación social. Paralelamente, creo que bueno, sería ben interesante copiar, ¿no? De outras cidades experiencias tremendamente relevantes que teñen que ver con living labs, showrooms tecnolóxicos e con infraestructuras inteligentes. Verán que aquí non poño nada de smart cities, porque podría estar, ¿no? De feito, mencionamos moito isto nos traballos, ¿no? Falo desto en primeiro lugar porque temos grandes oportunidades de xenerar living labs en electromobilidade, por exemplo, desde un polígono ao campus universitario. Temos grandes posibilidades de formar living labs emulando a milla digital de Zaragoza, non? Isto sería pois unha rúa de Vigo no que os cidadáns poderán ver como se comportaría digitalmente unha cidade dentro de 30 anos, non? Calquera que visitara o metro de Tokio ou de Seúl, é outra maneira de velo, pero lamentablemente non todo o mundo pode viaxar, non? Entón, son living labs que introducen a cidadanía no mundo digital, no mundo da innovación e que van cambiando o imaginario de Vigo, ¿no? en relación a estos temas. Hai outras posibilidades máis modestas, ¿no? Nesa medida financieramente máis asequibles, que teñen que ver con showrooms tecnolóxicos, incluso virtuais, ¿no? Toyota ten un showroom tecnolóxico absolutamente increíble e é virtual, ¿no? Pero hai outros, como en Singapur, absolutamente espectacular, onde os centros tecnolóxicos exhiben as súas tecnoloxías e fan participar a cidadanía desas novas tecnoloxías, ¿no? Por outro lado están as infraestructuras inteligentes. Non falarei de smart cities porque quizáis, bueno, as dificultades financeiras, pero sí infraestructuras inteligentes, sobre todo en edificios públicos que ensinen aos cidadáns os beneficios das tecnoloxías asociados ao aforro enerxético e á reducción do custo medioambiental, ¿no? En segundo lugar, se aquí temos dúas cuestións relacionadas co cambio institucional, me gustaría entrar no que ten que ver co modelo do uso dos factores productivos. E aquí escollín unha das cuestións que debería ser contraintuitiva para vostedes, ¿no? Que ten que ver a atención á infancia co cambio de modelo productivo, ¿no? E por eso escollín. Pois verán, xusto nun momento no que rescintimos todos os programas de apoio á infancia en familias desestructuradas, me gustaría lembrarlles algo que é sabiduría convencional para calquer economista, ¿no? Por isto lle deron o premio Nobel a James Heckman hai anos, ¿no? O que atopou James Heckman de maneira moi rigurosa son as dinámicas de formación de capital humano, ¿no? O que fixo foi estudiar que influencia tiña a intervención psicosocial, por exemplo, para que entendan a onde quero chegar. A intervención psicosocial en familias desestructuradas con nenos nos primeiros 1000 días dun neno, ¿no? Hoxe sabemos que son cruciais. Os primeiros 1000 días dun neno, os primeiros 3 anos dun neno, ¿no? Pois, o que veo demostrar é, fixade, nun estudio de 30 anos, ¿no? De aí o premio Nobel, ¿no? Varios estudios destas características fixo, ¿no? O que veo demostrar é que os nenos que tiveron, desas familias que tiveron ese tipo de intervención, bueno, como poden ver aí, hai unhas diferencias estadísticas significativas no éxito laboral medido polos salarios que cobran, polo estatus social, ¿no? De feito, demostraron tamén que a intervención tardía nos nenos nos que non se interviu ao principio era moi pouco eficaz. Non sei se me estou explicando. Ou intervés ao principio ou despois a intervención é moi pouco eficaz. Vale. De esa maneira, o que nos veu a ensinar Heckman hai moitos anos, por eso me extraña que vayamos en contra, ¿no? Do que é sabiduría convencional, insisto, é que as habilidades non cognitivas facilitan os coñecementos e a interacción social, porque actúan sobre a motivación. Sobre esas habilidades non cognitivas, que son? A motivación, a autoestima, a autocontrol, a empatía, a constancia, que teñen un efecto claro sobre a habilidade cognitiva, ¿vale? A habilidade para aprender. De aí que a competitividade este relacionada, sin ninguna dúbida, coa igualdade de oportunidades e con esas habilidades non cognitivas sobre as que debemos actuar específicamente en familias desestructuradas. Esta é a relación que pode ter a intervención social co cambio de modelo productivo.
Me gustaría tamén falar desde canteira e atracción de talento, indo cara ao final da exposición. Canteira e atracción de talento. Fíxese que en coñecemento non vou a mencionar a FP Dual, ni vou a mencionar a universidade, e anda que son temas que me gustan, pero creo que, bueno, por sairnos un pouco do convencional, creo que merece a pena destacar a tremenda importancia que pode ter para todos nós, da mesma maneira que somos capaces de sacar, fíxense, unha uviña ou calquera destes xogadores novos do Celta, uviña xa non é tan novo, pero bueno, nada, Iago Aspas e outros, non? Nada máis e nada menos que con máis de 30.000 licencias federativas, de menuda canteira, e logramos sacar estes xogadores tan bons, non? Pero estes xogadores, non? Donde está a canteira de científicos e tecnólogos? Non? Donde a temos? Quero falarlles, é algo que no que levo pensando nos últimos anos no Campus do Mar con Emilio, non? Desde a universidade en facer algo respecto a isto, non? Porque cando levas aos rapaces á universidade e os metes nun laboratorio, é absolutamente espectacular os efectos da problematización que teñen eles, non? Ensínase unhas cámaras termográficas e volven a casa sin saber o que é unha cámara termográfica, pero facendo un montón de preguntas, non? Lévalos a ver como reacciona isto con aquelo, e non saben o que é isto nin que é aquelo, pero volven a casa con moitísima curiosidade, porque do que se trata non é que de levar a canteira 2 horas máis de pasantía para que sepa máis de bioloxía, física, non é iso, se trata de xenerar, de problematizar, de xenerar. En primer lugar, se trata de xenerar curiosidade científica, xenerar canteira, como fai Stanford, como fai Berkeley, como fai un montón de universidades en colaboración con institucións locais, porque logo esa canteira entra nas súas universidades, claro, os mellores deles, non? Pero se trata tamén de incorporar a todos esos nenos, se aquí xa estamos falando máis de adolescentes, non? A un imaginario colectivo donde os valores básicos son o esforzo, o mérito e a capacidade, non son outros, donde se les explica que son a única alternativa, que non hai outra. Pódese aproveitar tamén, desde logo, estamos niso tamén no Campus do Mar, desde a Universidade, en aproveitar os recursos da Universidade, pero tamén a rede de museos. Aquí, por exemplo, a Coruña ten algo moi ben montado, non? Que nós deberíamos aspirar a imitar, non? Porque a través desa rede de museos se pode estimular esa canteira, non? A través da cultura, da arte, da literatura e da tecnoloxía. Non é só unha cuestión de física, bioloxía, non é unha cuestión tamén de literatura, de arte, de estimular a creatividade dos nenos, non? Dos adolescentes. E en segundo lugar, que me podo dicir desde a estrategia de atracción de talento? Pois que todo o mundo ten a súa, non? Todo o mundo ten unha estrategia de atracción de talento no que normalmente eres incapaz de percibir en que te vas a diferenciar de Stanford, non? De San Francisco ou de Boston, non? Porque está claro que nós nunca vamos a atraer o talento que atrae Barcelona ou Madrid, nunca. E mira que o intentamos, por exemplo, dentro da universidade, non? Pero insisto, somos unha cidade nunha periferia, non somos unha cidade cumio, que son as cidades que teñen capacidade de atracción do mellor talento. A nós nos chegaría, sin embargo, con atraer o mellor talento da Eurorrexión. Iso sería espectacular, porque temos un gran talento na Eurorrexión. E aí xa é máis fácil competir pola atracción dese talento. Por iso falo de segmentar a estrategia de atracción de talento. E ademais falo de autonomía con rendición de contas. Isto que creo que, como enfatizarei dentro dun segundiño, creo que debemos darlle autonomía de decisión ás persoas, non? A veces que, pois non sei, parece que temos, en canto ocupo un posto, necesito justificar que ocupo este posto para decir aos demais o que teñen que facer. Deberíamos darlle autonomía, pero sempre asociado á rendición de contas. A autonomía e a rendición de contas nunca funciona, sempre acaba en cousas raras, non? E a rendición de contas en autonomía é exactamente o mesmo. Ambos son criterios fundamentais na estrategia de atracción de talento. E por último, nos temas que ten que ver coa innovación, coa emprendemento, permítame facer un inciso. Creo que, como verán aí, hai unha hipervaloración da planificación industrial da administración, non? Cales son os lugares comuns á hora de falar de cambio de tecnoloxías, de diversificación tecnolóxica?
Os lugares comuns, estarán de acordo conmigo, son estos que poden ver aquí, ¿no? Cambiar a enerxías renovables, ecoindustrias, tecnoloxías de información e a comunicación, biotecnoloxía, aeroespacial, culturais, sociais e, por outro lado, reorientar outros máis tradicionais como a construcción, o turismo e o transporte. Para eso somos capaces de traer a consultoras, profesores universitarios, para acabar con estas conclusións. Bueno, a mí me gustaría enfatizar 3 ideas. Primeiro, a diferencia entre unha administración forte, en primeiro lugar, versus unha administración inteligente. Cal é a diferencia? Na Unión Soviética había unha administración forte, verdade? E en outros países tamén hai administracións moi fortes, non? Pero non son administracións inteligentes porque non aproveitan as ventaxes de información descentralizada de empresas e individuos. Isto que quere decir? Quere decir que as empresas, por exemplo, todas teñen competencias secundarias, ¿no? Quen nos iba a decir hai anos que unha empresa que se chamaba Celtia e que facía insecticidas podía diversificarse en algo tan aparentemente lonxano como os anticanceríxenos? Bueno, pois iso sucede porque esa empresa tiña competencias secundarias, ¿no? Nós non coñecemos as competencias secundarias das empresas, son elas as que as coñecen. Por iso vexo moito máis importante que esa administración leve o timón, pero non reme, que deixe remar as entes privadas, que poñernos a remar a base de decirlle aos demais o que teñen que facer. Fíxense, ademais, que é moi importante enfatizar máis o novo coñecemento e non tanto os sectores productivos. Se isto fora unha asamblea de accionistas dunha empresa de capital risco e eu veño aquí a preguntarlles onde metemos os nosos cartos, no sector aeroespacial, no sector agrario ou no sector textil. Seguramente a primeira reacción sería decirme, caramba, no sector aeroespacial, ¿no? É evidente, ¿no? Tecnoloxías moito máis emerxentes. E se en lugar de preguntarlles isto, reformulo a pregunta e lles digo, señores accionistas, onde creen que deberíamos investir? Nunha fábrica de TUI que fai embutición e soldadura convencional dunha parte dunha ala dun avión, noutra empresa que o que fai, nunha empresa do Rosal, nunha empresa vitivinícola do Rosal con 2 enólogos que colaboran coa universidade en investigación xenética para mellorar a resistencia das uvas ao frío e á chuvia, ou ben pois unha empresa textil. Estou pensando en Selmark. Vamos a Selmark, unha empresa textil intensivo en traballo, un sector tremendamente maduro. Pero, quizás sea interesante investir en nunha empresa que fai estudios de como facer roupa interior femenina. Moitísimas gracias pola súa atención. Gracias a todos. Vamos a pasar a tener un pequeño debate y me gustaría abrirlo para ser así un poco iconoclasta y provocar algo la discusión, comentar 2 o 3 cosas que, estando de acuerdo con la práctica totalidad de la exposición de José Enrique, hay algunos aspectos que me gustaría matizar. En primer lugar, me ha gustado la clasificación en ciudades cumbre, colina y valle, pero hay ciudades que, sin ser grandes, estoy pensando por ejemplo en Basilea. Basel es una ciudad que debe tener 110.000 habitantes, no más. Sin embargo, si uno trabaja en la industria farmacéutica, lo que le gustaría es vivir en Basilea. Y en la química fina pasa igual. Lo digo porque hay ciudades que sin ser grandes son cumbre, y hay ciudades que siendo grandes son probablemente valle, ¿no? Y eso ocurre. Quiere decir que
que el hecho de no ser una ciudad grande, que es cierto, no es que ni siquiera estemos entre las 500, no estamos entre las 1000 áreas urbanas más grandes del mundo, o sea que esto es cierto, es un hecho, aparte, Dios mío, en fin, cuando uno va a Asia se da cuenta de que nuestro tamaño es muy pequeño. Pero sin embargo, pues eso no quiere decir que generalmente, ¿cuál ha sido la estrategia que han seguido esas ciudades que consiguen ser cumbre a pesar de ser pequeñas? La especialización. Claro, lo que no puedes es no puedes ser importante en todos los sectores y ser al mismo tiempo pequeño y ser cumbre. Esto en fin, es una contradicción en términos. Y luego, por otro lado, hay una cosa que hablamos mucho de emprendimiento. Quisiera dar un detalle hay un estudio que se publica todos los años, incluso con actualizaciones semestrales, que es el Global Entrepreneurship Monitor, el monitor mundial global del emprendimiento. El país con mayor tasa de emprendimiento el año pasado fue Uganda. El menor, Suiza. El país más competitivo del mundo en índice de competitividad, en el Foro de Davos, FMI, todas las OCDE, Suiza. Básicamente porque en el emprendimiento es muy importante, y en esto apoyo una cosa que decía José Enrique, más la calidad que la cantidad. Entonces, tenemos un problema de tamaño empresarial y las empresas no son viables con cualquier tamaño. Hay que buscar una cierta masa crítica. Nosotros en muchas ocasiones pues asistes a la Cámara de Comercio tiene un vivero de empresas por el que ya han pasado 140 y tantos proyectos, ¿no? Y a pesar de que la mayor parte, la verdad es que se consigue unas tasas de supervivencia bastante elevadas, pues te das cuenta de que muchas veces hay 2 o 3 personas emprendiendo un proyecto prácticamente comparable, por no decir igual, al mismo tiempo, y cada uno por su cuenta. Es cierto que a veces pues hemos conseguido que, bueno, se ha creado una dinámica que ha conseguido que unan esfuerzos, ¿no? Pero desde luego el conseguir una cierta masa crítica, es decir, si yo pretendo, por ejemplo, pues Amazon no tiene sentido si no es grande, ¿no? No puedes atrapar esa larga cola de distribución si no eres muy grande. El tamaño empresarial importa. A la hora, por ejemplo, de acudir a nuevos mercados, pues una de las barreras con las que se encuentran habitualmente nuestras empresas es una barrera que tiene que ver con su tamaño. Y ya por último, y esto lo lanzo así como idea para debatir, y luego por último, efectivamente, yo estoy convencido de que, como bien decía José Enrique, aquí de lo que se trata, sobre todo desde el punto de vista político, es probablemente más que intentar actuar, vamos a ver, las cuerdas funcionan bien tirando, pero no empujando. Es decir, hay políticas que funcionan bien en un sentido, pero no en otro. Es decir, hay cosas que... Y yo estoy convencido de que por muchos esfuerzos inversores y de ayudas que se realicen para cambiar modelos productivos, si no se cambian las reglas del juego básicas, en muchos aspectos, pues no es posible actuar, ¿no? O sea, yo creo que ahí, en fin, tenemos que, pues, hay que llegar a un cambio de paradigma, como decía José Enrique, en muchos aspectos, ¿no? En aspectos que tienen que ver, pues, en cómo interiorizamos esa capacidad, pues, para valorar el esfuerzo, la capacidad y el mérito. Y esto es lo que llevará probablemente a, pues eso, a la mejora continua y al progreso. Quizáis a miña intervención sobre o tamaño ten moito que ver con que con desenfatizar este tópico tan noso, non, de que
Bueno, somos a cidade máis grande de Galicia. O que quero decir é que non vexo ningún mérito en sí mesmo. Isto é o que quero decir. Non vexo ningún mérito en sí mesmo. Por iso creo que é importante situarnos no mundo, non? Podemos repetirnos a nós mesmos todas as mañáns cando nos levantamos da cama que somos a cidade máis grande de Galicia e iso pode satisfacernos algúns, non? A mí non. E todo, non? Por lo demais, non. Yo, en mi exposición hablaba de lo mismo, es decir, hablaba del territorio tener masa crítica, hablaba del sur también existe el tema de la centralidad en la región. Vengo a decir, no insistir en la misma idea, es decir, si nos miramos al ombligo no vamos a ningún lado, sino que desde Vigo tenemos que liderar y en buscar puntos de unión, de consenso, pues con el área de Pontevedra, con el área de Orense, con todo el norte de Portugal, sumar. Somos 6 millones de habitantes, Galicia y norte de Portugal, ya algo nos vamos a dejar ver. Cuando sumamos todo, tenemos el ejemplo del Campus del Mar, como campus de excelencia internacional, que lo logramos cuando nos sumamos entre todos. Se sumaban las instituciones, se untaron las universidades, se untaron organizaciones empresariales, organizaciones sociales, y ahí logramos un éxito importante de ciudad. Hablando de ciudad, hablando de área. Y es en eso como tenemos que pensar, tanto a nivel empresarial, es decir, no podemos pensar Citroën está en Vigo. No, Citroën está en Vigo, pero todas las fábricas de componentes están muchas fábricas de componentes están en el área. Y decimos que bonitos somos, pero no pensamos, como hablaba José Enrique antes, de la tendencia a medio plazo, que fue una única circunscripción electoral, así como un ejemplo. Yo creo que tenemos que pensar lo mismo en el ámbito institucional y en el ámbito empresarial. Y existen grandes ejemplos de que eso es posible y que es un ejemplo de éxito. Sí, por seguir echando así, poniendo temas de debate. Hay un tema que, esto es un convencimiento personal. Vamos a ver, yo creo que decía José Enrique que probablemente que nos topamos con un muro, que es un ordenamiento administrativo territorial de 1800 no sé cuánto, y que probablemente en esa época hubiera sido razonable. Yo creo que es que no era razonable ni en esa época, porque no, en esto vamos a ver, es que España es una de las pocas singularidades, uno de los pocos lugares en el mundo donde básicamente el estatus de cualquier territorio es el mismo. Me explico. En Alemania hay Kreis y hay Stadt, o sea, hay ciudades y hay, o sea, zonas que tienen consideración de ciudad y zonas que no. Y no me refiero exclusivamente a una zona urbana, me refiero a que, por ejemplo, pues alrededor de una conurbación el sistema de gobierno es distinto al resto. En el Reino Unido, que probablemente fue el modelo, pues están los condados y están los gobiernos unitarios. Es decir, pues, en fin, en Gales pues toda la parte rural tiene un tipo de gobierno y las zonas con concentración urbana y toda la zona de influencia tienen otro tipo de gobierno. Ocurre lo mismo en Francia, ocurre lo mismo en Italia, etc. Aquí la misma ley del régimen local, es decir, vale para todo el mundo, aunque haya ciertas especificidades en función del tamaño, el tipo de gobierno es el mismo. Y yo creo que esto es un error que se cometió en 1860 y tantos, que es cuando se hace la distribución provincial de España, porque ya antes tampoco era así. Es decir, esto fue un cambio que nos ha hecho mucho daño y que ha tenido mucho que ver con las dificultades normativas, de planeamiento, etcétera, etcétera. Es decir, el hecho de que Vigo tenga un planeamiento urbanístico y Redondela tenga otro, en fin, bueno, y que básicamente pues tanto la figura y la estructura del gobierno municipal sea el mismo en Vigo que en Pazos de Gorbén, o mejor aún, o peor aún, pues en Avión o en Boborás, cuando sus realidades y
los problemas a los que se enfrentan son completamente diferentes. Incluso la realidad social, decía ahora, pues eso, que Citroën está en Vigo, pero muchos de sus proveedores de componentes y la gente que trabaja, en fin, viene desde cualquier lado, hasta desde el norte de Portugal algunos, y mucha gente que vive aquí trabaja en el norte de Portugal. Quiere decir que las realidades, o sea, esto no es algo fácil de cambiar, pero digamos que el ordenamiento jurídico de cómo se ordena el territorio y cómo se gobierna el territorio es francamente diferente en España del resto de la realidad europea o de casi toda Europa. Y esto yo creo que nos perjudica, o sea, complica mucho la gestión. No sé, ¿qué opináis? Si alguien quiere. Vos. Gracias. Bueno, o ideal para min non é só iso, non? É unha maneira de empezar, non? Eu que quería era chamar a atención máis alá dos nomes concretos, non? Dos concellos. Chamar a atención sobre, bueno, algo que creo que bueno, intentei explicar que poden ser pasos intermedios, non? Estructuras supramunicipais como as que temos, mancomunidade, área metropolitana, pero que teñen estructuras non só as das nosas, tamén por aí adiante, non? Que non son todo eficaces que deberían ser, e basicamente por falta de legitimidade democrática, non? Entón, de aí a idea, non? Quen figura ou non quen figura? Bueno, eu pensei nestas, bueno, da mesma maneira que Bouzas e Lavadores, non? Se uniron ao Concello de Vigo, ou nós nos unimos a eles, non? Seguramente hai suficientes lazos económicos para empezar, non? E sociais entre estes concellos máis limítrofes, non? Como decía, bueno, ter dous plans urbanísticos, un en Vigo e outro en Redondela, pode ser que hai algo, e ou en Mos, pode ser, non habería algún tipo de sinerxia se fixéramos un único plan urbanístico? Debería habela, debería, o sea, pero non, a facémolo e non hai, non? O cal sería lamentable. Pero eu empezaría, non, por... Hai quen ten propostas máis... O sea, teño un amigo en Santiago, Barreiro Rivas, que él, circunscripción electoral con todo el mundo, o sea, con Borrazo y con Bayona y con Nigrán. Bueno, eu creo que seguramente isto sería máis difícil, pero non me parece, entendo as dificultades evidentes, non, desta opción, pero creo que sería algo perfectamente viable, non? Sobre todo se logramos facer ver aos cidadáns os beneficios desa integración a todos os cidadáns, non? A todos, non aos de Vigo, aos de Mos, aos de Redondela e os de Nigrán, non? Polos lazos entre transporte, mobilidade, vivenda, equipamentos que podemos compartir, non? Isto nace de un traballo non da última publicación, sino da de hai dos estudios de sinerxias, non, que podría haber no 2003.
Gracias por la pregunta. la retomo al final, cuando... Bueno, estas son as dificultades que temos. Bueno, este é o gran debate, agora volveu a surdir últimamente, non? Son as dificultades que temos non só en Galicia, non? En toda España, non? Pero máis en Galicia na medida en que o número de concellos é superior a calquer magnitude razonable, non? A dificultade non está entre que este partido negocie con aquel, a dificultade sabemos que ten que ver con que si nos unificamos hai alguén que deixa de comer, é así de sinxelo, non? Ten que cambiar de traballo. Sí, non, decir, no, pero nos unificamos precisamente para iso, non? Bueno, nos concellos máis pequenos, non? Nos unificamos para xenerar sinerxias, economías de escala. Aquí estamos falando de eso, pero de algo máis, non só de aquí os beneficios dunha integración. Eu non nos vería nas economías que xeneraríamos cunha xestión que empregue menos recursos humanos, eso para non ser irrelevante, non? Para Vigo é irrelevante, senón máis ben nos servicios e equipamentos que poderíamos compartir e tamén a partir de aí na imaxe cara ao exterior que deberíamos ser capaces de trasladar, non? De aí, quizáis, non sei se un exceso de énfase, pero a miña énfase no tamaño, non? O tamaño sí importa. O tamaño sí importa, salvo en cidades, como decía José Manuel, ¿no? Como Basilea, que decir, imaginade que seguramente importaría menos o tamaño para nós si PSA nacera en Vigo. Claro. E si PSA tivera os seus centros de +D en Vigo. Pero, bueno, na nosa cidade, se me permitides a metáfora, nos lo tenemos que currar. Y como hay que currárselo, pues esto é imprescindible, ¿no? Es decir, buscar asociacións, ter esa actitude inclusiva co resto de concellos. Por eso intentaba enfatizar aos riscos non quería referirme a Vigo, ¿no? Sino a esas políticas tan frecuentes, ¿no? En todos os concellos, localistas, por atrapar un poquinho máis do trozo de inversión, porque ao final acaban fragmentando esas cidades difusas, non? Cando me preguntas como facelo, claro, isto non se fai así. Isto se empeza por xenerar, non sei se de abaixo arriba é posible, non? Pero desde logo deberíamos contar coa cidadanía e para eso debemos trasladar, para empezar, un imaginario á cidadanía que integre a todas estas zonas, non? Como? A base de feitos, non a base de palabras, non? Eu podo chegar e lanzar la buena nueva en todos os concellos, pero o importante é ver que eso se traduce en algo, non? Porque en xeral o resto dos concellos en xeral poden ver Vigo con algo de desconfianza, a acción de Vigo hacia eles, e isto é o que eu creo que debemos evitar. E isto di alguén que agora está empadronado en Cangas desde hai 5 meses, pero que obviamente se siente, leva Vigo nas venas, non? Por complementar un pouco, cando falaba de que o tamaño ás veces non importa, poñía o exemplo de Basilea. A verdade é que era por decir que probablemente nunha cidade do noso tamaño non podemos xugar a baza da multiespecialización, que teremos que probablemente centrarnos en algunhas capacidades especiales, porque non somos un gran centro, por moito tamaño que intentemos coller, pois sempre estaremos, como decía Xosé Enrique, non estamos nas cidades máis pobladas. Entón, sempre teremos que buscar unha certa especialización. E despois decir tamén que hai unha cousa, por exemplo, que moi específica de Galicia, non? A Voz de Galicia ten 17 edicións, me parece. Creo que, sí, 17, me parece. Isto non pasa en ningún lado, ¿no? Isto non pasa en ningún lado. E máis, que ten diferentes portadas según a cada unha das 17 edicións. Isto quero decir que o que sucede tamén ten que ver non tanto coa actitude dos partidos,
senón con unha certa, bueno, non hai máis que ir a Bouzas, por poñer un exemplo, e ir visitar algúns bares donde está colgada a foto do último alcalde de Bouzas, así, vamos, con flores postas, porque para eles foi un día terrible, unha catástrofe, ainda se lembra, vivo en Bouzas. Entonces, o certo é que temos que probablemente pode ser un defecto, pero tamén pode ser unha cualidade útil. A xente tende a ter sentimentos moi localistas, non? Moi de, pois eso, de que os de Chapela son máis de Chapela que de Redondela, non? E a xente de Colla ou das Travesas din vou a Vigo cando veñen ao centro. Entonces, que responde a realidade, digamos, política dos concellos, a unha realidade social, a un sentimento que ás veces, bueno, pois, digamos que deriva de probablemente de aspectos culturais, históricos, de todo tipo. Decía que un claro ejemplo de éxito de cooperación entre municipios es el Valmiñor. Y no lo digo ahora que pueden ser tres del mismo partido político. Estando uno del bloque, uno del PSOE y uno del PP, los dos municipios presentaban proyectos comunes que siempre ganaban. Claro, si yo soy decisor político y me vienen tres ayuntamientos y en común me plantean, el último caso fue una residencia de tercera edad, residencia de día. Mira, ¿por qué no hacemos esta residencia aquí para los tres concellos? La Xunta en este caso tenía 100 por decir una cantidad de dinero y destinó 70, 80 y 10 o 20 o 30 al resto de proyectos en Galicia, porque fueron tres ayuntamientos y en el Valmiñor esa cooperación sí está interiorizada para muchas cosas. Está interiorizada. En la parte del Louro, todo lo que es el tema ambiental y social está muy interiorizada. Y tenemos al de Salceda de Caselas, que es del bloque, y suman todos a una. Luego queremos montar la mancomunidad y ponerla en marcha, que es un paso fundamental para el área de Vigo, y no somos capaces, a pesar de estar en la ley aprobada. Entonces, ¿es un tema cultural? Sí, y en un sitio está interiorizado, pero también depende de todo el mundo, desde los políticos hasta la sociedad civil, ir educando a la ciudadanía a de que os sumamos e interiorizamos que tenemos que cooperar y colaborar. Eso, pues no vamos a ser capaces de especializarnos en nada. Yo quería hacer una pregunta a José Enrique. Él hablaba de recuperar espacios degradados en la ciudad. Bueno, sí. Le estaba haciendo una pregunta a José Enrique. Hablabas de recuperar espacios degradados en la ciudad, nuevas ágoras o nuevos espacios de centralidad urbana y tal. Y explicaste algo de Berlín. No sé si ibas a poner algún ejemplo o puedes profundizar más en ese tema. A lo mejor ves en Vigo, no sé, la planificadora, la artística, sitios donde se puedan hacer cosas. Barrio da Cura, sí. Sí, contabades que, bueno, neste proceso de benchmarking con outras cidades, con partes específicas de distintas cidades, non con cidades en xeral, sino con, bueno, pues esta experiencia en particular en tal cidade, ¿no? Bueno, no caso de Berlín, a verdade é que nos inspiramos bastante aí para este tema en particular. Por qué? Porque digamos que o primeiro paso foi convencer a ciudadanía da importancia da innovación convencional. Innovación, quizáis a que está pensando en todo o mundo, a innovación económica. Un segundo paso, e para o que houve que vencer bastantes resistencias, foi a de entrar no ámbito da innovación cultural, incluindo teatros, cines, un estilo de vida bohemio pola noite, é dicir, cambiar ese imaginario de onde viña Berlín. Pensan nesto, por favor. Entón, ese foi un segundo paso, vale? Un segundo paso de cambiar pois esa dinámica estrictamente empresarial, ¿no? Hacia complementala, non cambiala, complementala hacia innovación cultural, arte,
incluso, ¿no?, pois, en revitalizar certos barrios para ese tipo, pois, de vida bohemia, tal cual. E un terceiro paso consistiu en levar a innovación dende o ámbito cultural, da arte, a innovación social. E isto que como o fixeron? Pois con esos novos espacios de centralidade que aquí poden ser en Barrio do Cura, en distintos centros, ¿no? Sí, como os que acabas de mencionar. Desde esos novos espacios de centralidade, intentar formar, intentar elaborar pois construccións para darlle un contido no que poderán reunir xente con formacións moi diversas, que puderan interactuar no mesmo edificio, que puderan dedicarse a temas de lecer, de distintos tipos de marxinación. Hai un montón de xente nestos barrios, ¿no? Cando falamos dun ágora falaríamos dun edificio, ¿no? Pero aquí falamos de barrios enteiros, ¿no? Pois de xente que de ONGs, ¿no?, locais, de tecnólogos, de enxeñeiros, de arquitectos, vale?, que teñen parametrizados as súas reunións, que sacan novos proxectos axudándose e presentanlle proxectos á administración todos xuntos, ¿no? É dicir, de alguma maneira sería, digamos, o terceiro paso dentro do ámbito da innovación. Empezaríamos pola innovación económica, innovación cultural en segundo lugar, innovación artística, e pasar á innovación social para mobilizar a cidadanía, para mobilizala, para non deixar que isto da innovación sexa cousa de a Universidade, o CETAG, a IMENZ, Cecopesca e CETMAR. Non, isto te atinxe a ti. Podemos facer Living Labs en Príncipe, podemos facer un Living Lab en Florida, podemos facer un showroom tecnolóxico aquí, podemos facer un ágora de innovación social aquí e darlle unha revitalización a certas zonas da cidade con esta orientación, ¿no? Para que? Para deixar de pensar en Vigo como unha aglomeración estrictamente industrial. E o Gallao sexa máis e mellor, pero queremos que sexa algo máis que iso. Queremos que sexa moito máis que iso. De aí a miña intervención inicial. Vigo non é só unha aglomeración industrial, por moi importante que sexa a súa, non debe ser, creo, por moi importante que sexa a actividade económica. Comemos diso. E temos que seguir perseverando. Pero é algo máis que iso. Creo que temos máis claro a concepción de Vigo como aglomeración industrial que como un espacio de convivencia interurbana con dinámicas económicas e sociais que van moito máis alá do ámbito empresarial. E isto é o que nos falta. E creo que se pode viabilizar, bueno, hai moitas máis propostas, non? Tamén era unha das... Pero non só. Moi ben. Mira, a única diferencia, o concepto de Smart City é un concepto, bueno, unha cidade intelixente que intenta aproveitar as novas tecnoloxías, particularmente as tecnoloxías de información e da comunicación, para, non só, pero basicamente para xenerar bancos de información que nos axuden a unha mellor xestión medioambiental e social tamén, vale? A Universidade está traballando, por exemplo, nun proxecto non de Smart City, sino de Smart Ría. A ver se un día logramos poñelo en marcha. Por que mencionei Smart City e non quixen meterme? Porque para facer un proxecto decente, na miña opinión, de Smart City se requiren moitos cartos. É un proxecto grande, vale? Entón, unha maneira de empezar é a través de, para min, antes de chegar a esta vertente, sería o tema dos Living Labs pequenos, abarcables, financieramente viables, Living Labs, showrooms tecnolóxicos e infraestructuras intelixentes. Digamos que para mí son os precursores, ¿no? Antes de, vamos a implantar unha Smart City en Vigo, consista no que consista iso. Perdón?
antes de ir ao grande, son maneiras de empezar, unha cuestión de ritmo e secuencia das reformas, nada máis. Non é que non crea que o Smart City, a idea do Smart City, a filosofía é esa boa para Vigo, claro que é, non? Agora ben, e quizáis aquí están as dificultades destes conceptos, non? Para que as tecnoloxías, para que, non? Discutamos o para que, empecemos con proxectos, este é o que proponemos, non? Con proxectos abarcables que nos leven nunha dirección determinada que van na liña do Smart City. En algún sitio se que algunhas destas cousas se chaman Smart City. Seguro non, se chaman. En Coruña, por exemplo, se chaman Smart City algunhas das cousas. Sí. Pero non é iso que nós chamamos Smart City, algo moito máis integrador, moito máis con moita maior envergadura. ¿Vale? Unha maneira de ir andando, nada máis, ¿no? Estas tres iniciativas. Más preguntas. Pues agradezco a todos los presentes y sobre todo a los ponentes su dedicación, el esfuerzo en la preparación y el desarrollo de la jornada y pido a don José García Costas, vicepresidente de la Fundación Provigo y presidente de la Cámara de Comercio de Vigo, si puede subir al estrado para proceder a la clausura. Muchas gracias.